Morrer sendo gandeiro é que a remuda xeracional é un dos principais retos do sector agrogandeiro. Os menores de 35 anos representan tan só o 3,5%. Nós estivemos na Limia tamén, cun deses mozos que decidiu apostar polo traballo no campo con tan só 20 anos. Abel prepara unha das leiras que ten en Piñeira Seca para a sementeira da pataca. Se o tempo axuda, será a finais de abril. Ten 22 anos e leva 2 incorporado á agricultura. Que desde pequeno acompañei ao meu pai nas súas labores agrícolas e sempre foi algo que me chamou a atención. Según fun crecendo, foi me gustando cada vez máis e decidín incorporarme. Bueno, meu pai era unha alegría porque de 3 irmáns fun o único que quixo continuar con esta, verdad. Bueno, miña nai tamén se alegrou porque ao final continuo ca tradición. Unha tradición que ven de varias xeracións atrás e que deu un salto cualitativo co seu pai o decide transformar o produto. Cultivan unhas 60 hectáreas entre cereal e pataca. Aquí eres, por así decirlo, eres libre. Nada que ver con estar nunha oficina encerrado. Eu agobiaríame moito, a verdad. Aquí estás ao teu aire, traballas tranquilo e non hai prácticamente contaminación ninguna e, bueno, pois é un estilo de vida. Un estilo de vida que tamén ten os seus sacrificios, pero con organización de Abel hai tempo para todo. Estás ao mellor 3 ou 4 meses que prácticamente faz pouco, pero despois o resto do ano pois estar de 8 da mañá a mellor a 12 da noite. A mellor faz 14 ou 16 horas diarias, pero bueno, se che gusta é algo que non che importa. A innovación tecnolóxica mudou o traballo e abriu novas posibilidades. Aos seus 22 anos, Abel vén de recibir o premio Semente pola súa aposta polo agro. No, pois foi a verdad unha honra, era un premio que non esperaba, verdad? Porque, bueno, eu empecé nesto así con ilusión e con moitas ganas, pero nunca pensei que podría ser premiado. Así a todo, o mellor premio para el, di, sería xubilarse nesta profesión onde un dos principais problemas é a falta de relevo xeracional. Máis do 70% superan os 55 anos. Sería moi feliz vivindo toda a miña vida así. Eu creo que é unha pena que a xente non aposte por o rural porque un futuro como no rural creo que non vai encontrar ningún outro lado. E ao final, cando se queiran dar de conta, vai ser tarde.